Insuela o Berce. A miña vida comezou o día dos Santos Inocentes do ano 1905 na aldea de Insuela, na parroquia de Loureiro de Cotobade, en Pontevedra. Crieime no seo dunha familia labrega, en contacto coa natureza. Foi miña nai Teresa, que traballaba na casa e nos labores do campo, a que me ensinou as primeiras letras, mentres meu pai, Manuel, canteiro de oficio, estaba emigrado no Brasil. Antonia e Antonio. Aprendi moito da mamá Antonia, unha muller que servía na nosa casa. Ela coñecía moi ben as tradicións galegas e ensinou costumes, oracións, ditos, refráns, adiviñas e coplas. Foi a miña gran mestra, aínda sen saber fer. Antes do mestre Antonio, que me deu clases na escola de Lugar de Zamelga, a 1 kilómetro da nosa casa. Deixando pegada. Acudín ao instituto en Pontevedra para estudar o bacharelato, ata segundo curso por libre, despois por oficial. Mateino en 1924. Fun un privilexiado porque tiven profesores extraordinarios, entre outros, Sobrino Buigas, Castelao de Losada Dieguez, quen foi un dos que máis me influíu no meu pensamento e na miña obra. Traballando a Río. Aprobei con boas notas na Facultade de Filosofía e Letras de Santiago de Compostela. Licencieime en 1928 e empecei a dar clases na universidade e máis no instituto. Foron anos de proveito. Asisteime ás irmandades da Fala e ao Partido Galeguista. Colaborei co Seminario do Estado Galego. Publiquei os primeiros traballos de arqueoloxía e escribín no xornal A Nosa Terra. Anos de escuridade. Adeus aos meus soños. Coa Guerra Civil foise todo o traballo e ilusión de 13 anos de labor desinteresado a prol da cultura galega. Fiquei triste cando destruíron o futuro Museo da Terra de Tabeiros, cando me apartaron do ensino e pecharon o Instituto da Estrada, pero seguín coa miña teima de defender o noso. Amor a Galicia. Adiviñades todas as miñas facetas profesionais? Foron moitas. Fun escritor, profesor, investigador, conferenciante, antropólogo, etnógrafo, xeógrafo e bibliotecario. Ata intervín en varios programas de Unión Radio Galicia. Fun dos primeiros en empregar o galego neste medio. Galego de ben. A miña dona chamábase Teresa. Casamos en 1932. Eu sempre apoiei as rapazas e rapaces sen recursos. As miñas amizades decían que era bo, xeneroso, afable, humilde e galego de ben. Foron palabras que me chegaron ao corazón, mais eu coido que non me merecedor de tantas gabanzas. A miña modesta obra non é máis que un pequeniño Cotobade da Real Academia Galega. Alfonso Daniel Rodríguez Castelao deixou a súa cadeira na Real Academia Galega. Ligo o discurso de ingreso o 8 de maio de 1956. Foi entón cando aproveitei a oportunidade para loar o meu ben querido profesor e amigo. Eu admiro moito e non me sentía que de sustituto, respondeu Ramón Otero Pedraza. Entregado aos demais. A partir de 1994, a miña colección de libros, o meu tesouro, atopou o seu lugar no Museo do Pobo Galego, do que fun un dos fundadores e logo presidente. Ali, a memoria de Galicia estará sempre presente. Finei o 5 de novembro de 1999, de descanso no cemiterio de Boixaca, en Santiago de Compostela.
libros e recoñecementos. Aproveitei o tempo sempre, e sobre todo despois de me xubilar en 1975, para escribir numerosos artigos e libros. Fixeron unha entrega de varios premios e recoñecementos, ata lle puxeron nome a unha rúa en varios concellos de Galicia e a un instituto en Santiago de Compostela. E eu, mentras tiven folgos, nunca deixei de asistir a estes actos. Mais cando falades nos patrios acentos, envoltos no voso angélico alento, parece que escoito un canto do ceo.